Buenos días a todos. Vamos a dar comezo a esta sesión extraordinaria urxente co primeiro punto da orde do día, que é a toma de posesión de Javier Acosta Vigo como concelleiro do Partido Popular no Grupo Mixto. Buenos días. Buenos días. Vamos a mitad hora? Sí. Xuro pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigacións do cargo de concelleiro do Concello das Pontes de García Rodríguez con lealdade ao Rei e respetar e facer respetar a Constitución como norma fundamental do Estado. Moitas gracias e benvido. Continuamos coa segunda punto da orde do día, que é ratificar a urxencia da sesión. Votos a favor? Unanimidade. O terceiro punto, que é aprobar o recoñecemento extrajudicial de crédito número 9/2018. Sí, bons días. Tras a pleno, tras pasar por comisión informativa, pois o recoñecemento extrajudicial número 9/2018, que vai unha serie de facturas por importe de 11.064,35 de distintos proveedores por servicios prestados o ano pasado, máis un lote de 5.332,75 correspondentes a Gas Natural Sur, tamén por servicios prestados o ano pasado que estaban sin aboar. Sí, intervencións, Javier. Bueno, eu vou dicir que o voto do meu grupo vai ser a abstención. Creo que este recoñecemento extrajudicial de crédito trátase de outro acto máis de improvisación deste goberno. É a novena modificación dun orzamento aprobado en maio e que entrou en vigor en xuño. E digo improvisación porque, excepto outras facturas, o resto de facturas son do presuposto do 2017 ou incluso por servicios prestados no 2015, como é o mantemento de ascensores. O resto son outras facturas deste ano e do segundo semestre deste ano. A intervención deste Concello puxo reparos en dous gastos que hoxe traedes a este pleno. Un é o mantemento dos ascensores por servicios do ano 2015. Gustaríame saber cal é o motivo de non sacar a concurso o mantemento dos ascensores en edificios municipais. Seguramente, se se sacara a concurso, teríamos unha reducción nos costes do mantemento dos ascensores. E dende o PP lles invitamos á licitación do oportuno contrato administrativo no servicio de mantemento de ascensores, tal e como lle suxira a intervención deste Concello. E así, con esta reducción da factura, podería dedicarse a outros temas máis importantes: promoción e creación de emprego, a construción dunha residencia para maiores, para unha casa para mulleres vítimas de violencia de xénero ou un punto de encontro familiar, ou incluso para reducir a presión fiscal aos nosos veciños. No caso do suministro eléctrico, pasa un pouco máis do mesmo. Cal é o motivo de non sacar a concurso o suministro eléctrico do Concello das Pontes? Fixeron algunha auditoría do suministro de enerxía eléctrica nos últimos anos? Xa sabemos, se se fixo, xa sabemos que tenen contratada unha consultora e a FAPAC para que revisen as facturas, pero creemos que cunha auditoría e co seu propio informe DAFO, coas debilidades, fortalezas, e sacando a concurso a prestación deste servicio, poderíanse adicar eses cartos a proxectos como xa dixen antes. Logo, hai 3 facturas do segundo semestre deste ano, e gustaríame saber cal é o motivo de que traen estes recoñecementos, facturas que se supoñe que tiñan que ter consignado crédito suficiente para o pago de ditas facturas. Acaso lle escolleu de improviso ditas facturas e non contaban con elas? Moitas grazas. Sí, Ale. Sí, bueno, improvisación nada, son facturas que, como se pode ver na relación pola súa data de entrada no registro, son facturas que foron presentados polos proveedores. Nós non lle dicimos aos proveedores cando teñen que emitir as facturas, senón que emiten eles. A súa gestión, neste caso, presentaron facturas ao longo deste ano con servicios prestados o ano pasado, incluídas esas que falabas do mantenimento dos ascensores, que efectivamente corresponde a servicios prestados no 2015 e que a data de entrada no registro do Concello foi o 23 de outubro, é dicir que
unha cuestión non nosa, senón do provedor o que emite esa factura. En canto ao tema, pois, decirche que en contratación, no Departamento de Contratación, vanse sacando os maiores pliegos que se poden, sempre cando co atasco das limitacións que temos, pero os dos ascensores, como moitos outros, e que están pendientes de irse sacando pouco a pouco. Sí, xuntos. Pois nós tamén nos imos abster porque supón o reconhecemento extrajudicial de crédito, xa o sabedes perfectamente que é unha figura excepcional que se usa en casos puntuais e contados, e vos estades facendo desta figura excepcional o vosso modo habitual de pago de facturas. Tamén existe un reparo de tesourería, polo tanto, ímonos a abster. O reparo é, como decía o compañeiro do Partido Popular, porque non sacades a contratación de determinados servicios, entre eles o de suministro de enerxía eléctrica, e nos proponemos que tomedes un pouco de premura en sacar a contratación precisamente o do suministro de enerxía eléctrica e que aproveitedes para apostar por cooperativas de enerxía social, enerxía verde. Sería un xeito de loitar contra o oligopolio enerxético e de comezar a apostar por cooperativas de enerxía renovable que promoven a economía social e alternativa. Hai varios exemplos en Galicia, podes ponervos en contacto con eles e cambiar o xeito de xestionar o Concello. Simplemente tamén apuntar que efectivamente o pliego de energía eléctrica xa saleu no seu momento e un dos lotes queda desierto, co cual é moi posible que poda quedar desierto. As empresas non están interesadas en concurrir a este tipo de licitacións. Eso pasa de norma habitual nos concellos do Estado. Sí, Benecar. Bueno, non sabedes que habitualmente o que facemos é votar en contra destes reconocimientos extrajudiciais, non? Porque o argumentario este de evitar o enriquecemento injusto da administración, bueno, pois é xa moi manido, a excusa que figura sempre en todos os expedientes, non? De calquera xeito, si a raíz das conversas que tivemos na propia comisión, onde se nos deu conta de cales eran os motivos fundamentalmente de algunhas delas, bueno, vamos a cambiar o sentido do noso voto hoxe e vamos a absternos. Indicar tamén que desas facturas que hai de Fenosa, de gas natural, estamos falando de máis de 300 facturas, polo que se nos comentaba na comisión, a revisión destas facturas faise por unha duple vía, por un lado pagando a unha asesoría enerxética, que a última factura que aparece son os 7.000 euros, non, aproximadamente, e por outro lado, a través da Fundación Enerxética Provincial, da FAEPAC, que ten a sede aquí nas Pontes. Bueno, nós entendemos que si se pode facer o aforro desa parte da consultora enerxética, desos 7.000 euros máis ou menos, e que se pode facer tamén máis eficaz esta revisión, non esperar, como se fixo en algún caso, en algún decreto, pagar a factura e despois revisala. Nós o que pedíamos e o que comentábamos nesa comisión, que o que debe de ocurrir é que a FAEPAC se potencie, que poida prestar este servicio non só a este concello, senón a todos os concellos da provincia. Aí temos aberto un campo de posibles acordos. Nós nesta semana presentaremos o texto para esa potenciación e esperemos que eso poida ir adiante e que evitemos chegar a reconocementos extrajudiciais deste estilo. Chámonos tamén a atención que poidan aparecer facturas da feira de fungos e cogumelos, cando, hasta onde nos chegamos, hubo un proceso de contratación por lotes. Debe ser que estas dúas facturas que aparecen aquí, que suman en torno a 2.800 euros, se escaparon desos lotes. É unha actuación musical dunha banda e, por outro lado, montaxe e desmontaxe para unha exposición que había dunha asociación.
é o que figura aquí, non? Sí, pero non é que escaparan dos lotes, sino en ese caso o proveedor, a hora de emitir as facturas, houve unha serie de fallos. Nun caso, pois, non presentaba, a factura estaba mal emitida, entón devolvese e volven a presentar, cando a presentan xa está neste ano, entón é un gasto, por iso ven a reconocemento extrajudicial, un gasto do ano pasado que ten que vir a este, en outro caso tamén un erro na conta bancaria que habían posto eles que tampouco se pudo facer o pago, é dicir, non é nada imputable a... Vale, non está, pero estaba na contratación por lotes que se fixo, non sabes? O podo asegurar de memoria non mo sei, pero Bueno, en calquera caso o motivo de que veñan esas facturas agora é por eso, porque hubo erros ou na emisión da factura ou na conta bancaria desos dous conceptos. Vale, perfecto, non so que plantexábamos era eso. E despois no tema dos ascensores, sí, facer fincapé tamén en que, claro, é do ano 2015, pode ser que a empresa se esqueza de facturar, bueno, tampouco di moito da empresa, da que presta servicios, non? Cando menos na súa xestión económica, que bote 3 anos sin facturar e que nos chega ahora presentando facturas dos 5 primeiros meses de maio, o sea, dos 5 primeiros meses do ano 2015. Imagino que dende a propia administración, desde o propio Concello, se ten constancia de que ese servicio se prestara tamén, non? Aínda que se nos pasou que non facturara, non? É un pouco por ambas as dúas partes, non exclusivamente a empresa, sino a propia administración tamén, o propio Concello, quen debe de levar o control de esos servicios, se se pagan ou non se pagan, non? Bueno, eu sí que me gustaría añadir algo e é respecto do que decía o recién chegado concelleiro do PP, Javier, e do que decía concretamente María, non? Javier falaba de improvisación, creo que quedou ben explicado, non se trata dunha improvisación, sino que se trata de que chegan facturas, como moi ben explicaba o meu compañeiro, que non foron emitidas no seu momento, sino que o proveedor pois se lle pasa, neste caso que facía mención Kiko, había algunha do ano 2015 que non foi facturada hasta este ano. E outras que son do ano pasado, que acaba o exercicio e as presentan no exercicio seguinte e, polo tanto, teñen que ir a ese recoñecemento. É unha fórmula que establece a lei porque o servicio está prestado, ou no caso dos servicios, os que estamos a falar están prestados e, polo tanto, hai que pagalos. E, entón, vamos á fórmula que tamén decía aquí, como moi manida, do enriquecimento inxusto, pero non pode ser de outro xeito, é dicir, se o servicio está prestado ou o proveedor fixo un suministro de algo ou o traballo está feito, lóxicamente a xente ten que cobrar, non se pode deixar de pagar. Entonces, non se trata de improvisación, sino que se trata de servicios efectivamente prestados ou obras efectivamente feitas ou suministros efectivamente chegados e que hai que pagalos. E María decía que se utiliza en casos excepcionais. Evidentemente, se as facturas están presentadas fora da fecha en outro exercicio, lóxicamente son casos excepcionais e para iso está tamén recollido na legislación e, polo tanto, é a única fórmula que cabe para facer eses pagos e, polo tanto, hai que recurrir a ela. Pasamos, entonces, a votar. Votos a favor do recoñecemento de aprobar. Abstencións. Pasamos ao seguinte punto, que é o cuarto punto e último, aprobar a conta xeral do ano 2017. Toni. Sí, bo día. Pois traemos hoxe aquí a proposta, a proposta de acordo para aprobar a conta xeral do ano 2017. Sabedes que a única Comisión Especial de Contas é a que dictamina a conta xeral, é a única perceptiva en todas as entidades locais do Estado. É un procedimento moi reglado, moi tasado, no que se pon a disposición dos membros do Pleno da Corporación a documentación toda que farragosa e abundante. Fanse dúas comisións, neste caso a documentación se puxo a disposición dos membros deste Pleno a finais de agosto, se informou pola intervención municipal o día 3 de setembro e se fixo a primeira comisión informativa o 27 de setembro. Despois pasan outros 2 meses no que a documentación está a disposición de calquera veciño ou de calquera interesado e se fixo unha segunda comisión informativa o pasado 5 de decembro. E hoxe teremos aquí para aprobar, digamos, a propia conta, a documentación, que xa digo é farragosa, son casi 800 páxinas,
e a súa remisión aos órganos preceptivos de control. Polo tanto, a proposta de acordo sobre este tema que traigo xe aquí a pleno é, no punto número 1, aprobar a conta xeral do Concello das Pontes correspondente ao exercicio económico 2017 nos termos que constan no expediente, integrada polas contas anuais do propio Concello e a documentación legalmente establecida, e un punto segundo, que di remitila telemáticamente aos órganos de control tanto da Comunidade Autónoma como do Estado nos termos recollidos na legislación vixente. Sí, intervencións, Javier. O meu voto vai ser a abstención. Creo que sí que hai que presentar a conta xeral, non nos vamos a opoñer a eso. Creo que estamos a favor da parte técnica do orzamento, non así da parte política. Creo que sempre se destaca aquí no pleno o superávit que temos sempre nos nosos orzamentos, pero creo que a función do Concello non é sacar un superávit excesivo, como está sacando este Concello, e ter aí pois 4 ou 5 millóns no banco que non fan nada, podendo adicarse pois á reducción da presión fiscal dos nosos veciños, que se non creo recordar é a máis alta na provincia da Coruña, con 1.169 euros, está sacado dunha noticia que saiu hoxe publicada do Ministerio de Facenda, 1.169 euros, creo que se podía dedicar a eso, a baixar os impostos, e así mesmo creo que se podía empezar a planificar o futuro do Concello das Pontes. Sabemos que Endesa non vai funcionar eternamente, debemos empezar a planificar xa a medio e longo plazo cal queremos que sexa o futuro do noso Concello. E para iso, por exemplo, temos que pensar pois a mellor nun plan plurianual para a construción dunha residencia pública. Eu non vou poñer ningún problema a ir con vostedes a Santiago a negociar coa Xunta. Espero tamén que se vaya tamén a Diputación da Coruña a negociar da mesma forma, que podía ser un proxecto pois a 3 bandas, con financiación das 3 administracións, sería positivo. O mesmo pasa pois co futuro Museo da Minería. Unha das cousas que a este concelleiro lle parece mal son o excesivo número de reparos suspensivos que está elevando a intervención deste Concello. E todos os anos se está repetindo a mesma historia. Entón, a min gustaríame saber que se vai a facer para corrixir este defecto. E nada máis. Moitas grazas. Bueno, estamos de acordo que os recursos, digamos, que gestiona neste caso unha administración como é un concello non están a nosotros non nos interesa tanto a cifra de remanente líquido de tesorería a final de ano, sino como ter unha administración saneada e sin débedas. Nese empeño nos puxemos desde o minuto 1 da nosa xestión e neso seguimos. Non pretendemos buscar cifras de remanente líquido de tesorería deslumbrantes que queden aí como ben dís, sino que nosotros o que procuramos é aplicar eses remanentes líquidos de tesorería, os aplicamos no ano inmediatamente posterior á liquidación, pois para inversións ou para outro tipo de cuestións que sean interesantes para a veciñanza. Por lo tanto, aí estamos de acordo e estaremos de acordo. Estaremos de acordo as dúas partes en que do que se trata é de manter unha administración saneada para chegado o momento, que tampouco nos estamos en contra da débeda pública. Chegado o momento, cando hai que afrontar inversións potentes pois para tema industrial, tema que seña, e hai que endebedarse, pois nos endebedaremos, pero agora mesmo do que se trata é de ter unha administración local saneada e nese sentido o estamos conseguindo. Non podo estar de acordo contigo no que dis da presión fiscal, que temos a máis alta da provincia, cando, te invito a que mires as ordenanzas fiscais deste Concello. Somos un dos poucos concellos que tendo un imposto en vigor o eliminamos, como é o imposto o mal chamado da plusvalía, o imposto do incremento do valor dos terrenos de naturaleza urbana. Este concello se eliminou. Non hai moitos, non conocerás moitos concellos, nin me dame igual do PP, do PSOE ou do que queiras, que tendo un imposto en vigor o eliminen, e este concello e este equipo de goberno o fixo. Temos o IBI máis baixo, vamos, podes miralo, eu eso sí que o mirei concello por concello, non só os da contorna, sino os de Galicia, e
poucos ou ningún teñen un IBI tan baixo como temos nosotros. E así con todo, vados, o que queiras. Ti mira as ordenanzas fiscais do Concello das Pontes, revisas da contorna e despois, cando queiras, mantemos ese debate, eu con moito gusto manterei, porque te aseguro que é imposible que teñamos a presión fiscal máis alta da provincia, nin de longe, teremos a máis baixa, pero de todas formas revisarei esa noticia, pero se garantizo que eso é imposible, porque non hai máis que mirar as ordenanzas fiscais deste Concello e compararlas, non só cos da provincia, sino cos da provincia do lado, cos da comunidade autónoma. Sí, María. Pois, efectivamente, a conta xeral é un documento contable que é obrigatorio, que hai que presentar, pero, segundo a normativa, preséntase fora de prazo. Evidentemente, o antes do 1 de xuño tiña que facerse a comisión especial de contas e antes do 1 de outubro tiña que estar aprobado este documento no pleno, xe 10 de decembro. Un retraso evidente que, bueno, tendo en conta que tedes maioría absoluta, tampouco vemos moi xustificado. Precisamente, o 10 de decembro, Día Internacional para a conmemoración da Declaración dos Dereitos Humanos, un día imprescindible, mesmo revolucionario nos tempos que corren o documento este, que non sei por que non facedes tamén un acto para conmemoralo, estaría moi ben. Falaba antes o compañeiro que dos reparos, eu non os vin, non sei se estaban no documento, era un documento moi extenso, este ano non vin o listado de reparos de intervención, non sei se estaban. O que sí que comprobamos no documento, como xa é habitual na vosa xestión, é o cambio de contido das partidas ao longo do exercicio. Claro, o aspecto fundamental do orzamento é saber cal é o vosso programa de goberno para todo o ano, e con estas variacións, pois o que dades a entender é que nin vos mesmos credes no voso propio programa, que, bueno, este ano xa non hai, porque para o 2018 non hai orzamentos, e para o 2019 o prazo legal estipulado é que a 31 de decembro se aproben os orzamentos, e a día de hoxe non temos constancia, dentro do noso grupo polo menos, de que esteñades traballando nos orzamentos do 2019. Nada, pero para que, no? Total, así xa gastades no que queredes, non dades explicación a ninguén. Dende Xuntas Foras Pontes creemos que a función dos orzamentos precisamente debería de ser a redistribución da riqueza e dar respaldo ás políticas sociais. E igual que na conta xeral do ano anterior, o Fondo de Atención á Violencia de Xénero quedou sin executar, e as partidas destinadas a desenvolvemento rural e a fomento de emprego non se executaron na súa totalidade, cando xa inicialmente estaban bastante pouco dotadas. E dende Xuntos Foras Pontes demandamos tamén maior transparencia no que se refira ás modificacións dos créditos, porque anunciades unha finalidade, despois facedes algo diferente cos cartos, que recordamos son de todas, e incluso neste mesmo exercicio trouxedes a pleno modificacións de crédito para as que ni siquiera sabíamos concretamente a que iban destinadas. En canto a obtención de recursos, que é fundamental para afrontar os vosos gastos, creemos que é necesario que se recollan novas figuras impositivas para facer fronte a todos os gastos que ten este Concello. Aprobamos neste Salón de Plenos no 2017 xa unha proposta para elaborar unha ordenanza para cobrarlle ás eléctricas a outras empresas polo uso do dominio público das súas instalacións privadas, como poden ser as liñas de tensión ou os conductos de gas ou de auga, e aínda non sabemos absolutamente nada desa ordenanza. Porque, efectivamente, dende o noso punto de vista, creemos que quen debe de pagar máis impostos e quen máis posibilidade ten de afrontar ese pago. E tamén, aproveitando que outro día tivemos unha comisión informativa por unhas licencias de Endesa que parece ser que non se pagan, pois tamén propoñemos que se executa un verdadeiro plan de loita para recadar
todo aquilo que non se fai como consecuencia da fraude, porque parece mentira que a empresa máis importante deste concello nos defraude deste xeito. Xa para rematar, vemos que hai 10 millóns de impostos de recaudación e impostos directos, pero tamén nos gustaría saber que parte concreta é a que corresponde a Endesa, para saber o seu grado de dependencia que temos desta empresa, porque recordamos que, sabedes, que cada vez somos menos xente neste concello, cada vez somos menos empresas, hai que afrontar un gasto importante para manter o nivel de servicios que temos e que nos gustaría seguir disponendo deles. Nada máis. Ben, no tema do retraso na presentación da colta non ten nada que ver digamos, ni con unha falta de transparencia, nin con que non se queira, nin porque ti mismo diste, en maioría absoluta non temos por que retrasar o feito de aprobar a conta xeral no pleno, é que non ten nada que ver con eso. Nosotros presentamos a conta xeral á oposición e aos veciños no momento que está composta. Como ti ben dixe, un documento amplio, farragoso, estamos falando de 800 páxinas, que non é fácil de analizar, e por eso hai unhas garantías para que hai uns plazos suficientemente amplios para que todo o mundo a poida ver e teña aquel, neste caso a oposición, ou quen queira que teña algo que decir, pois o poida facer. O feito do retraso, que sabes que todos os anos, non é unha cuestión buscada ni provocada, sino que ti sabes a cantidad de traballo que teñen que desempeñar no Departamento de Intervención, e polo tanto a mí me interesa máis priorizar, se queremos así, os asuntos do día a día, o pago de facturas, o sacar adiante os contratos, que un documento que sí ou sí vamos a traer a pleno. É dicir, o feito de que veña con retraso non supón ninguna merma, digamos, nas facultades de control que tedes a oposición. No tema de que non damos explicacións, pois as explicacións danse todas, aínda que unha documentación farragosa, pois se fan 2 comisións informativas nas que podedes preguntar calquera cousa que necesitedes e tedes a disposición, neste caso, o interventor para, nas semanas na que vades analizando a documentación, se necesitades algún tipo de explicación, pois tedes todo acceso ao interventor para preguntarlle calquera cousa que estimedes. Polo tanto, non poido asumir esas críticas de falta de transparencia ou de ocultismo ou de retraso premeditado na presentación da información ou documentación. Despois fas unha crítica que xa fixeches noutras veces no tema do Fondo de Violencia de Xénero. Nas partidas de servicios sociais, a hora de conformar os orzamentos, son as técnicas do departamento quen determinan as partidas de gasto, pois tanto para isto, tanto para outro, porque son elas as que teñen o contacto diario pois con todos os diferentes colectivos que pasan por servicios sociais, e son elas as que determinan canto hai que gastar e que hai que gastar e como hai que gastar nese departamento, porque son elas, evidentemente, as que conocen polo miúdo, non somos nin ti nin eu, que nos conocen digamos, os usuarios que conocen as necesidades reais que hai. E créeme, e o dixen, e o seguirei dicindo sempre aquí, neste salón de pleno, si é certo, é o único departamento que non ten límite para o gasto. É dicir, presentan un orzamento, explican para que ese orzamento e se aplica o orzamento que se aproba. Podes ver, se queres, a evolución, e xa presento cando queiras, desde o 2007 hasta ahora, a evolución das partidas de servicios sociais, como se algunhas creceron xa non exponencialmente, sino xeométricamente. Por que? Pois porque, se é necesario, evidentemente, e hai recursos, o Concello ten recursos, unhas partidas e unhos departamentos onde non vamos escatimar gasto. E, polo tanto, aí sí que non hai unha orientación política para decir vamos a meter máis ou vamos a meter menos, sino que son as técnicas en base ás necesidades incluso previstas, e por eso a veces quedan partidas sin gastar, porque se mete un colchón o suficientemente amplio para que non quede ninguna necesidade sin cubrir nese departamento, e eso é así. Podes ir a falar coas técnicas, que tamén están abertas a quen queira falar con elas, e lles preguntas a ver se somos nós ou son elas as que determinan o que hai que meter e a suficiencia de fondos con que se dotan esas partidas. Tamén criticabas que non sabedes por que cando traemos un suplemento de crédito, un crédito extraordinario, a que se van a destinar. Evidentemente,
Cando hai un crédito extraordinario, pois se está dotando unha partida ou creando unha partida nova que non estaba dotada e aí se ve perfectamente para que se vai gastar, porque senón non tería sentido. E o suplemento de crédito, como ben se explica moitas veces, o que se fai é dotar de maior crédito, de novo crédito, aquelas partidas que xa estaban creadas e se prevé que se van a esgotar. E iso, evidentemente, pois, intervención fai o seu análisis e di, pois, co ritmo de chegada de facturas, e estamos no mes de xuño, é obvio que se queda un 10% do total da partida, xa a propia intervención informa que non vai chegar, e por eso se conforman os suplementos de crédito. Non é que non se sepan que se van a gastar, sino que se prevé pois un maior gasto, que cada compañeiro sabe perfectamente a que vai destinado, e por eso, para evitar que non se pode criticar os reconocimientos extrajudiciais de crédito, que son para pagar facturas de outros exercicios que, polo que seña, normalmente non é responsabilidade neste caso do Departamento de Intervención, sino porque entran tarde ou non porque se trata de pagar o máximo de facturas ao final de ano. Entonces, si non queremos que haiba reconocimientos extrajudiciais de crédito, pues por eso a veces hai que hacer créditos extraordinarios e suplementos de crédito, para que todas aquelas obrigas que entren ao longo do exercicio queden perfectamente atendidas e non se queden colgadas dun ano para outro. E xa digo que é mínimo xa o porcentaxe de facturas que pasan dun ano para outro, sobre todo porque non haiba fondos nas partidas, sino que pasan, pois, polo que che digo, porque entran a final de ano nos últimos días ou porque entran xa a exercicio vencido, e evidentemente a única maneira de facer frente a ese gasto é pola figura perfectamente legal e perfectamente reglada do reconocimiento extrajudicial de crédito. Falas de novas figuras impositivas, neso estamos de acordo. Xa vos dixen que temos encargada externamente a redacción da ordenanza de vos, e espero que antes de que acabe o ano, principios do ano que ven, a teñamos para poder traela a pleno. Está confeccionándose. E en principio creo que nada máis. Sí, non me escoitache porque estabades falando, pero pregunteivos se estabades xa iniciando os trámites para o orzamento do 2019, porque legalmente o prazo para aprobalos remata o 31 de decembro. O orzamento do 2019 estáse confeccionando. Sí, Benega. Sí, a ver, nós primeiro vamos votar a favor, porque así o levamos facendo sempre, entendendo que este é un documento técnico, non? E que non ten moita máis discusión que o que aí pon. Ten algún erro, non? Que aproveito para decilo, que a nós tamén se nos pasara desapercibido, pero, bueno, eu pregaría que, cando menos, os meus apelidos figuren correctamente, vale? E os de María que aparezcan completos, non? Os de María está solo o primeiro apelido, e os meus, pois, da Silva está mal escrito e Bello tamén está mal escrito. Pero, bueno, en un documento de 800 páxinas ou por aí é normal que ocurra algo desto, non? Bueno, antes de meternos en fariña con este tema, si recoller a proposta do concelleiro do PP acerca da residencia para maiores, non? Nos, decirlle que tamén queremos ir a esa reunión, tamén queremos ir, e se non quere ir o equipo de goberno, nós estamos dispostos a ir co concelleiro do Partido Popular, non? Moi interesados, o sea, se nos poñemos de acordo xe na data, pois canto antes millor, non? Decir tamén que nos gustaría que nesa reunión se puidera adquirir o compromiso de que se a Xunta vai adiante con esa residencia para maiores, poida tamén ter preferencia os veciños e veciñas das Pontes nas plazas que se ven de ocupar nela, non? Quero decir que sería un contrasentido que a Xunta investira aquí para facer unha residencia e que os nosos maiores e as nosas maiores tiveran que andar pois, circulando polo resto do territorio dándolle plaza noutros sitios, non? Ese sería un criterio a ter en conta. E en calquera caso, tamén decir que se o equipo de goberno non quere ir e a nós non se nos quere levar, pois pedirle tamén ao concelleiro do Partido Popular que esa xestión a faiga xa él, porque para nós parecenos un dos investimentos e dos servicios prioritarios, non? Entonces, pois, en ese sentido, mostrar tamén a nosa colaboración para que eso poida ir para diante o antes posible, non? No tema do documento no que estamos, hai a parte
técnica, evidentemente, pero non sempre o esperamos como auga de maio, aínda que ven sempre en decembro, non? Porque, cando menos, oferta moita información, non? E desa información que oferta tamén danos a posibilidade a todos de contrastar os nosos discursos, non? Cando nos facemos afirmacións nos plenos e pola parte do equipo de goberno se nos di que non é certo, que é mentira, bueno, hoxe temos un documento aquí diante que nos permite contrastalo e con datos do propio Concello, xa de ningunha das organizacións políticas, non? Por exemplo, o tema impositivo. Sí, vale, é certo que non somos o Concello con máis presión fiscal. Non, é certo, non é. Ora, non é menos certo que nos levamos afirmando desde fai anos que hai determinados impostos que o Concello está subindo, que o equipo de goberno sube o imposto, concretamente o da contribución. Non? Bueno, pois collamos o dato que ademais se pode comparar porque trae o exercicio 2016 e trae o exercicio 2017 e vexamos a diferencia. Pois, en todo caso, o aumento que aí aparece, algunha xustificación deberá de ter, e non é precisamente que se den de alta novos inmóveis, creo, non? Logo, a xustificación de onde ven é da suba, dunha suba encuberta a través do aumento do valor catastral, que, por certo, sería bo tamén que o propio goberno municipal lle botaron a visual e o contrastara cas informacións que salieron fai pouco no medio de comunicación sobre o valor do terreo, o valor dos pisos, mellor dito, dos inmóveis no Concello das Pontes. Porque, igual, por aí, poderíamos ter un mecanismo para que o propio catastro revisara a baixa o valor catastral e, cando menos, pudera compensar aquilo que o goberno municipal se nega a compensar debido ás subas que nos exercicios anteriores foi facendo, un 6% anual, recordemos, 6% anual. Eso está aí. Falando tamén de impostos, acaban de afirmarse por aquí que estades traballando nunha ordenanza que ten que ver cas eléctricas, que llevades a cobrar un imposto novo, tal. Nós xa o recordamos cando se fixo a proposta aquí, creo que se trouxe unha moción, e agora que se di que hai un documento elaborado, volvémoslo a recordar. Mirade ben os suplementos territoriais. Sabedes que nos vai a tocar de pagar aos galegos e galegas máis de 80 millóns de euros por producir electricidade, é dicir, a nosa tarifa vai a ser a máis cara do Estado, non? E é debido precisamente a esos suplementos, debido ás figuras impositivas que a Xunta de Galicia lle ten as eléctricas e que ao final vamos a ter que pagar todos e todas nós. Bueno, na propia lei, e ademais o PSOE teno que saber perfectamente eso, porque nace de aí, na propia lei recóllese tamén a posibilidade de que se nos impute a nós os suplementos locais. Logo, non vai a ser que aprobemos unha ordenanza para cobrarlle impostos ás eléctricas e ao final xa estemos cobrando aos veciños e as veciñas. Non? Miradeo ben, xa estades a tempo e pediría que se fixera ese informe. Non? No propio documento, volvendo a él, está tamén o truco que leva empregando o Partido Socialista desde que prácticamente está a gobernar, non? Destos 12 anos de goberno, non? Desa boa xestión económica da que se fala sempre, non? Todos os anos hai un remanente importante, non? Remanente que, se o sumáramos todo, sería escandaloso, non? Pero, de onde procede ese remanente? De onde ven? Bueno, pois, se collemos o documento que hoxe se nos presenta aquí, para a súa aprobación, falase dun presuposto inicial dunhos 15 millóns e medio de euros, aos que, durante o exercicio, se lle incorporan 8 millóns de euros máis, é dicir, iríamonos a un orzamento de unhos máis de 23 millóns de euros. Non? Pero, ao final do exercicio, sobran 8 millóns de euros. É dicir, incorporamos 8 e ao final sobran 8, e esos 8 serán os que incorporemos este ano, que ao final sobrarán, bueno, este ano igual non, porque para o que ven xa hai eleccións, igual non sobran, pero, bueno, son os mesmos que estades movendo dun ano para outro, sempre a mesma cantidade, non? Incorporamos e despois sobran. E por que sobran? Bueno, depende das partidas onde sobran, non? Eso habría que miralo tamén. Desos 15 millóns e medio que nos quedamos de orzamento, decir que gastos de persoal está en casi 6, 5, 700, non? E que o gastos de contratacións, o capítulo 2, está nos 8 millóns. É dicir, sumando, estamos nos 13 sobre os 15 e medio que hai.
Bueno, é dicir, a administración funciona para funcionar, é dicir, colle carto para o seu propio funcionamento, exclusivamente. Claro, decíamos, non, obras fanse, hai investimento. Sí, claro que hai investimento. Si collemos o capítulo de investimentos, que donde máis se incorpora crédito remanente dese que se lle chama, pois podemos ver compra de terreos, inversións de terreos. Non había nada inicialmente. Despois incorporamos de casi 800.000 euros e a final de ano sobran 800.000 euros. Non se comprou terreo. Necesita ese terreo? Home, Juan Carlos seguro que o sabe, non? Seguro que o sabe. Acábase de vender a última parcela industrial que temos. Que tiñamos 11.000 metros cuadrados. Estamos sin chan industrial. E no 2017 métense 760.000 euros para a compra de terreo e ao final non se gastan. Nun orzamento de 20 e pico millóns en principio. Bueno, pero se seguimos mirando, hai outra partida tamén que ademais é moi curiosa porque figura hasta o céntimo, non? Que fala de outras inversións tamén en infraestructura e bens que eran de 753.196,37. Eses non estaban inicialmente. Incorpóranse durante o exercicio, durante o ano, ao céntimo. Logo, tiñase que ter moi claro para que eran. Ao final do exercicio sobraron, incluídos os céntimos. Toda a mesma partida. Si nos vamos a melloras de servicios, tiñades presupostado inicialmente 114.000 euros, incorporáchedes máis de 300.000, é dicir, subveche esa partida casi a 400.000 euros e 300.000 sobraron. Ou, se nos vamos a de pistas rurais, Toñito, na de pistas rurais inicialmente tiñades 30.000 euros. Incorporáchedes 1,5 millón, perdón, 400.000 euros incorporáchedes. E ao final sobraron 260.000. E despois, cando se fala aquí das pistas, é que hai que marcar prioridades, é que non chegan os cartos, pois ao final, no 2017, sobraron 250.000 euros para pistas rurais. Se nos vamos a conservación de viais, todavía máis escandaloso. Tiñades presupostado inicialmente 5.000 euros, incorporáchedes 1,5 millón, non está mal, presuposto 5.000, e despois resulta que me dou conta que necesito 1,5 millón. Métolle 1,5 millón e ao final do exercicio sobraron 800.000. Non? Bueno, con todas estas sumas que podemos facer por aquí, podemos atopar outras tamén, que hai outras construcións. Tiñades presupostados 140.000, metíchedes 500.000 e sobraron 650.000. ¿No? Aí é onde sobran, claro, en inversión. Podíamos ver máis, por exemplo, edificios comerciais, 20.000 euros que sobraron. Edificios deportivos, 25.000 euros que sobraron. Edificios culturais, 277.000 que sobraron. Aí non se gastou nada. En total, se collemos o anexo de investimentos, vos tiñades 1.300.000 no orzamento, incorporáchedes 6 millóns de euros e ao final quedaron 5 millóns sin gastar. En inversión, inversión real. 5 millóns. 5 millóns, un xeriátrico, unha residencia, desde logo. Chan industrial, home, non para os 20 millóns que necesita Penapurreira na súa ampliación, pero para algo daría. Non recordamos xa tampouco o Centro Integrado para Persoas con Discapacidade. Todos aqueles proxectos que se esfumaron e que aparecían noutros plans por aí. 5 millóns que sobran. Claro, se nos vamos a outras partidas e collemos, por exemplo, o capítulo de contratacións, non? Bueno, aquí non estaría incluído aínda ese novo contrato que acaba de sacar a Consellería de Participación Cidadá, donde resulta que despois de 12 anos se dá conta de que necesita trasladarlle aos veciños, decirlle aos veciños e veciñas das Pontes cales son os servicios que presta o Concello, despois de 12 anos. Pero, bueno, acórdase de contratar ahora, vaise gastar casi 18.000 euros neso, durante 12 meses vaille decir aos veciños e veciñas os servicios que vai prestar o Concello. Aquí non aparecen, xa digo, porque isto é do ano 17, pero si aparece publicidade e propaganda, casi 200.000 euros. Tamén sobraron, pero 31.000. Aí gastáronse. Ou festexos.
non? Aquilo de, solo facedes festas? Non, facemos moito máis. Vale, pois en festexos tiñades 176.000, incorporáchedes hasta 265.000 e quedaches vos cortos. Aquí faltaron máis de 100.000 euros. Aquí non sobrou nada, aquí quedachedes cortos. Faltaron máis de 100.000 euros, non? Bueno, aparecen datos tamén interesantes que nos levamos pedindo fai moitos anos, porque nos gustaría que en actividades que desenvolve o Concello, como o concurso de tapas, MOVA e todo o demais, se nos xuntara algún día e se nos presentaran as contas. Nos levámoslo requerindo moitos anos, en todos os plenos. Nunca nos sentamos para falar das contas, nin do MOVA, nin do concurso de tapas, nin de outras actividades que organiza o Concello. Bueno, aquí vemos que hai déficit tamén. Aquí hai déficit, non? En estas actividades. Pero, bueno, chama a atención, non? Logo, insisto, o documento é válido, o documento é técnico, está ben elaborado, salvo esos pequenos defectos, pero sirve para moito. Sería bon tamén trasladalo claramente aos veciños e veciñas e decir que carto hai, pero gástase no que se gasta, non? Aquelo de que erades unha comisión de festas xa pasou, non? Pero os datos que reflexan esta memoria do exercicio 2017 pois tampouco é que o desmintan. Sí. Bueno, falas do tema da subida do IBI, sigues dando a tua versión. Eu xa expliquei por activa e por pasiva que non hai máis que ver os recibos da contribución, que evidentemente hai unha maior recadación porque se deron moitas novas altas de construccións, chámense adxetivas, chámense naves, chámense o que seña, que levaban anos sin dar de alta, polo que fora, e que evidentemente neste proceso de regularización catastral pois se deron de alta. Eso xa pois supón unha maior recaudación sin ninguna dúbida. Falas que descubriches o truco a boas horas, porque que non hai truco, Kiko, non hai truco de ninguna clase, porque nosotros non ocultamos en ningún caso como funcionamos. É dicir, o tema do remanente líquido de tesorería e a súa aplicación para facer obras ou para prestar máis ou maiores servicios aos veciños, sabemos o que estamos aquí, saben os veciños e sabe o calquera, porque é que non ocultamos en ningún caso, sino que o decimos e vamos a seguir facendo. Outra cousa é que moitos desos recursos, porque en que quedamos? O presuposto, o suplemento, e se os créditos reflexan a política municipal ou non a reflexan? Pois claro que a reflexan. Cando nosotros poñemos centos de miles de euros para comprar terreos, non é para aforralos, é para comprar terreo. Outra cousa, e ti o sabes perfectamente, o que pasa que eso non interesa decilo, os procedimentos administrativos son os que son. Xa dixen sempre, e non é, poden ser as actas dos plenos, cantas veces dixen aquí que normalmente as inversións ou aqueles cousas que se queren facer con recursos propios sempre quedan para o final e moitas veces non se ejecutan. Ou é que non dixen aquí neste salón de plenos 10 ou 15 veces. E que é así. Por que? Porque os cartos que veñen de outras administracións e que veñen con plazo son os que primeiro se poñen a disposición para a contratación. E o que vai con recursos municipais sempre queda para o final. Por eso moitas veces o que financiamos cos nosos propios recursos é o que queda sempre para o último e o que máis se retrasa. Eso é así por unha cuestión de medios humanos e recursos materiais. Por qué? Por lo que dixen antes. Chega o pos e xa veredes como vamos facer un pleno. Será o último día, a última hora, pero vamos a facer. Por que? Porque se acaba, non se chega. Pero ao que non chegamos moitas veces é a aplicación dos recursos propios. Eso non significa que non se vayan a aplicar, Kiko, e que non se vayan a gastar neso que precisamente, porque ademais non é decir, porque se fora para ocultar e o truco fora ter un remanente, pois iríamos cambiando de denominación das partidas. Pero se poñemos centos de miles de euros para compra de solo en Penapurreira, é que para comprar solo en Penapurreira e para seguir facendo para levar adiante os proxectos que hai que facer en Penapurreira. Non é unha ocultación, porque senón iríamos cambiando de denominación. Cando poñemos compra de solares é para compra de solares. Que pasa? Pois é o que falamos sempre, pois as prioridades ou os medios humanos e materiais do que se dispoñen, pois fan que o que se vai a facer con recursos propios sempre quede para o final. E como non hai costumbre de facer o tema das inversións plurianuais, que neste Concello nunca se fixeron, pero é perfectamente legal e vai haber que empezar a facelo, pois senón quedará sempre así. No tema do geriátrico, recollo o guante do compañeiro, ao que lle dou a benvida e desexo moita sorte no seu desempeño.
Sí, nosotros encantados de ir á Xunta, pero mira, conocendo a Xunta no tema do geriátrico hasta ahora, confórmome con que non poña paus nas rodas. Se non pon paus nas rodas, a mí xa me vale, porque o geriátrico vais a facer. Que a Xunta quere colaborar e quere axudar, perfecto, eu encantado de ir contigo a donde queiras, e se encima poñen cartos ainda mellor, pero que quede claro que o geriátrico vais a facer. Tamén espero que cando, porque mandouse unha comunicación á Xunta para pedir a delegación de competencias, tardou un ano e 3 meses na resposta, e a resposta foi, si vale, ya veremos. Un ano e 3 meses. Entón, espero que, bueno, ahora agradecido e que, bueno, co teu desempeño e co tua boa vontade, seguramente que se nos abrirán máis portas e seguramente serán máis áxiles a hora de contestar. Pero tamén quero deixar claro que o geriátrico vais a facer coa Xunta ou sin a Xunta, coa Diputación ou sin a Diputación. Se conseguimos un entente cordial e todos axudamos e venseña con fondos ou venseña con axilidade na tramitación, pois encantadísimos. Sí, Sí, procedemos... con isto, podo contestar? Sí, última intervención, Kiko. Como non. Vale, Toni, o truco xa o sabíamos, xa o temos comentado moitas veces tamén, non? Diz, claro, que os fondos nosos sempre quedan por ao final, tal, vale, pero que ano 2017, que no que estamos, incorporáchedes 8.085.044 euros e ao final quedaron sin gastar 8.049.198 euros. Claro, si me dís, no, pero que nos orzamentos metemos aquilo que é prioritario, porque a compra de terreos para Penapurreira é importante, é prioritaria, é necesaria. Non vamos a discutir, non? Hasta Juan Carlos pode decir que sí, non? Moi ben. E por que non vai nos orzamentos, entonces? Por que se espera a meter con cartos do propio Concello, con recursos, que ao final non dá tempo de gastar? Porque se me dís que che pasa un ano, vale, pero levades 12 anos iguais. Sabendo que con recursos propios non vas a poder, mete nos orzamentos. Ou busca outra fórmula con recursos propios para que sí che dé tempo, porque 12 anos caendo 12 anos na mesma pedra, eso xa, bueno, non sei cal sería o recurso que ten, non? Por certo, falando de xeriátrico outra vez, tedes feito xa entonces actuacións diante da Xunta de Galicia para que a residencia vaya para diante? Empezando polo final, evidentemente sí, xa se solicitou no seu día a delegación de competencias, que foi a famosa comunicación que tardou, non sei se 13 meses, pero un ano, algo máis dun ano, seguro que tardou. Por lo tanto, si se iniciaron os trámites para poder obter a delegación de competencias, para poder afrontar, digamos, esa competencia impropia, da que te dis que non é impropia, a Xunta non pensa o mesmo. Por outro lado, no que dis tido do orzamento, que si sobra, falta, ti dis que o truco é que se utiliza supostamente o remanente líquido de tesorería para inversión e despois se non se invirte e entón sobra sempre o mesmo. Non ten máis que ver a evolución dos remanentes de tesorería desde o ano 2007 hasta ahora, desde os 550.000, pasando por 1.800.000, pasando por 2,5 millóns, pasando por 4,5, pasando por 5,5. Se a cifra varía, o teu argumento falla. Porque se fora así, sempre máis ou menos sería unha cifra estable, e non estable. Tampouco é o mismo o orzamento inicial en cada ano e o orzamento de peche. Hai orzamentos, hai algún ano de 11,5, 12,5, agora estamos en 15,5, e o peche, hai peches de 18, hai peches de 19, este ano o peche vai ser de 26. Por lo tanto, as cifras non cadran, non poden cadrar. Se o remanente de tesorería fluctúa arriba e baixo, e o peche a final de ano tamén varía, pode variar entre os 18 e os 26 millóns de euros, eso significa que esas diferencias en millóns de euros se están aplicando sin ningunha dúbida, xa digo, a obras ou servicios para mellorar a vida dos veciños, porque senón eso notaríase bastante máis. En canto ao tema do que dis das inversións prioritarias, non dubides, son prioritarias. E digo sempre o mesmo, que tardamos, xa sei que tardamos, que a todos nos gustaría que as cousas foran moito máis rápido, a todos nos gustaría, pero que ao final as cousas que nosotros decimos que vamos a facer, facémolas. Tampouco creo que a estas alturas se pode dudar. Ben, procedemos á votación. Votos a favor de aprobar a conta xeral. En contra? Abstencións? Ben, rematamos o pleno. Moitas gracias.